María, ves, gustame ves a portada. No, un botafumeiro no, no, moi pop. Efectivamente, pois pues moi pop, eh, porque este libro titulase Con Popstela, Música moderna en Santiago de 1954-1978, de Alfonso Espiño Louro. Alfonso Espiño eh, naceu aquí en Santiago, Eh, Sempre estivo relacionado coa música, é dicir, ele é doutor en Historia da Arte, pero na especialidade de música formou parte de varios grupos, pero sempre se interesou eh pola música eh principalmente pois iso, anos 60, anos 70. E con este libro, xa ves que é un libro contundente, contundente. Dicir, está moi ben, mm. moitos datos, moi Detallado. ben investigado alrededor deste e ilustrado. tema ilustrado. Sí, si, sí, si, sí, si, sí. Podemos ensinálo así un pouco, pero trae moita fotografía, pois pues, de do que foi a música pop aquí en Santiago, pois pues eso, entre os grupos... o 54 e os 78. Os grupos, os, solistas... os, grupos de aquí, pero tamén os grupos que viñan aquí, é dicir, aquí hai cartéis de de concertos, de, bueno, eu, a verdade é que eu que estou así un pouco máis en música o mellor teño aí unha eiva importante, digamos, non? Porque non dá para todo, non, non, non dá para especializarse en todo, non? Pero me pareceu moi interesante porque hai grupos que sí, que coñeces de oídas, pero o que che son o nome, pero non non tes máis idea, e a verdade é que Alfonso Espiño aquí penso que fixo un gran traballo redor dese esa música, aquí. Pop, de feito en, en sabes que en Compostela, que a que se escoitaba, escoit a que se escoitaba, que se facía, uh -huh. a que se bailaba, a que se cantaba, e de un uh -huh. período ademais moi prolífero no que se refire a a música temos que pensar que estaban os bites por aquel entonces entonces, a partir de aí todo casi todos os grupos de pop tiñan un pouquiño un pouquinho uh -huh. deles, pero seguro que si diferenciábanse e máis dentro de aquí que tamén hai que decir que estou por apostar que moitos deles tamén cantaban en galego. Que creas que non? Que uh -huh. é eh eh moi agradecido nes, sobre todo nesa época, pois nada creo que vamos a pasar ben. Primeiro, porque nos vamos a enterar de moitas cousas. Segundo, porque a música sempre é moi, moi agradecida. E con postela, e con botafumeiro moi moderno e moi pop. Así que eu creo que debemos, que debemos telo, miralo, e despois, a partir dai, escoitar.